A paisaxe da Ponte Nova destaca polos seus bosques de montaña, ríos e fervenzas, tamén polas súas aldeas rurais. Unha perfecta combinación destes elementos atópase na aldea de Vilarxubín, un pequeno espazo que conforma un auténtico conxunto etnográfico exemplo perfecto da Galicia rural do século pasado. Aquí o tempo flúe a outro ritmo, lento, sen presa e cos ollos ben abertos para gozar dos hórreos e cabazos testemuñas de centos de mallas. A pedra e a madeira protagonizan a construción, elementos naturais para integrarse na contorna, sen condimentos. Corredores pechados de madeira como ampliación das casas, pequenas calellas, edificacións de esquinas redondas ou unha fonte de augas ferruxinosas. Pegada a Vilarxubín, a Ruta de Reigadas, un roteiro onde a natureza, como non podería ser doutro xeito, amosa os seus segredos de xeito abraiante.